Imos a debuxar o apalpador. Comenzaremos debuxando un círculo para formar a cabeza. E no interior unhas liñas para a posición da nariz e os ollos. Por debaixo poñeremos o pescozo. Agora debuxar a nariz e os ollos. E nun lado debuxaremos a orella. E agora imos a debuxar a barba. Agora cunha liña por enriba faremos a pucha e máis as cellas. Unha vez rematado, engadimos o resto da barba e a outra orella. Agora toca debuxar o corpo. O torso será redondeado como un ovo. Con dous longas pernas, dous brazos curvosos con os círculos que representarán as mans, e as pantuflas. Agora toca debuxar a chaqueta. Os seus detalles e o xarseiro de rombos. As mans as debuxaremos con un puño pechado e a outra sostendo un bastón de bosque.
Nas pantuflas engadimos unha textura axedrezada. Xa temos feito o noso amigo. Repasamos algúns retoques e pasamos o rótulo por encima. Vistes o sinxelo que foi? Pois agora vexámolo de novo a toda velocidade.